Leva vostede gobernando tres anos e esta proposta que ya acabo de escoitar, se vostede cree que con 680 euros ao ano por traballador 50 euros ao mes vai arreglar o paro deste país, está moito máis despistado do que eu pensaba, eh? Pues sí, la verdad. Señor presidente, topase vostede co paro máis alto da historia de Galicia. A historia, cando fale da súa legislatura, señor Feijó, vai a falar da legislatura do paro. E cando valen de vostede, van a falar do presidente do paro. Vostede sigue escapando a ese problema e incluso cando fai entrevistas como a que fai no Faro de Vigo o día 18 de marzo, vostede fiel a súa tesis de contar sempre medias verdades, dice los gallegos deben saber la verdad. No se creará empleo en el 2012. Pero, como sempre, esa non é a verdad. Eu lle pido ese aquí que conte a verdad. E a verdad que lle ten que contar vostedes aos galegos é que, se no 2012 vai incrementarse o desemprego en España entre 700 e 800 mil postos de traballo, según o señor Rajoy, e se van incorporarse ao mercado laboral 500 mil personas en toda España, a pregunta é que vai a pasar en Galicia, na súa Galicia, presidente. Iso é o que vostede non quere dicir nin na prensa, nin aquí. O que vai a pasar, señor presidente, eu vou a dicir eu, que no ano 2012, que as súas políticas se van a generar 60.000 novos parados en Galicia. 60.000 novos parados porque as súas solucións xa están dando resultados. Número de eres no mes de xaneiro, o doble do número de eres do mes de xaneiro anterior. 45 eres xaneiro do 2011, 104 eres xaneiro do 2012. Mes e medio de reforma laboral, 2.169 traballadores e 29 empresas que se acolleron a reforma laboral. Vostedes non fixeron unha reforma laboral, presidente. Fixeron unha máquina de destruir emprego e de destruir dereitos sociales. As cousas non teñen por que ser así, señor Feijó. Eu lle fago unha proposta aquí, sólida, de verdad, xa lle fixen no debate de Estado de Autonomía. Cambie a súa política de resignación por a política de reactivación económica. Comprométase vostede con nós e creemos de verdad, dotando economicamente, un plan para 25.000 contratos para os xóvenes deste país. Un plan que requiere 150 millóns de euros. Un plan que vai generar emprego e que pode generar compatibilidade con outros yacimentos de emprego. A pregunta é, vostede quere insistir en esa política de resignación, de decir que isto era culpa do goberno de non sei donde? Presidente, leva tres anos gobernando. Leva tres anos gobernando, presidente. Xa non pode botar valor fora. Vostede é o responsable deste país. E eu lle pido, pare xa de escapar os problemas e comprométase. A miña pregunta, é vostede capaz de chegar a un acordo nesta Cámara para dotar economicamente unha proposta e generar 25.000 postos de traballo para nosos xóvenes, cambiando a súa política fatalista de resignación por unha política de reactivación económica que están demandando todos os sectores deste país? Nada máis e moitas gracias. A preocupación e a nosa preocupación son radicalmente distintas. Pero por qué? Porque vostede non ven aquí a facer política de activación económica. Porque vostede ven a despachar isto con outro titular flamígero que chame atención, pero que no fondo é, mire, mentras non se demostre o contrario, 30 millóns de euros entre 44.000 personas salen 680 euros ao ano. Dividido entre 12 e 55 euros ao mes. Deixe de enganar a xente. Eu fago unha proposta máis fácil. Máis fácil, presidente. Xa lle fixen. Como podemos crear 25.000 empregos para xóvenes? Atrévase e suba os tramos autonómicos do IRPF a rendas máis altas. Sexa valente, presidente, e poñalle ese imposto á banca que pode generar 60 millóns de euros, donde non repercutiría nunca
nos depositarios do diñeiro no banco, como fixo Andalucía, como fixo Extremadura. Non lle teña medo, sí, non lle teña medo ao señor Botín, que dixo antes donte que para o ano que ven prevé doblar as ganancias do seu banco. O que máis ten, que máis pague, presidente. Incremente figuras impositivas os que contaminan medioambientalmente o noso país. Grave impositivamente as grandes áreas comerciales e reinvirtan a creación de emprego en pequenas empresas. Aplique os recursos generados a crear emprego. Mire, vostede, por moitas voltas que lle dé, optou por a política da resignación, do fatalismo e de facer as contas para contentar a non sei quen. Vaya rematando, por favor. Vostede, remato, presidenta, vostede ten un compromiso que lle esquece moi a menudo. O seu compromiso non é co Banco de España. O seu compromiso é cas galegas e galegos que necesitan un presidente. Tome unha decisión política, reactiva a economía, xenera emprego e faga un país que quere salir adiante. E se non o quere facer, como estamos vendo, deixe paso que hai moita xente que o quere facer. Nada máis. Moitas gracias.